Vou. Vale, vamos facer unha claqueta de audio. Veña, vamos facer claqueta de audio. Ten unha claqueta. Javi, Javi, Javi. Yo me pongo, Javi, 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 Javi. Yo me pongo, Javi, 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 Javi. Yo me pongo e como se me faja. Claqueta. No, pero a ver, dime, No, ten que ser contenta. Conversa en plano un, Así. e dalle un Dalle un un Así. Anuncias o que é? Isto cáese. Ei. Golpe seco. Hai moitas, es que hai moitas anécdotas que quero salvar. Houbo unha vez que tivemos unha hora libre Dúas. e que, bueno, hubo unha vez Unha que soa. tivemos unha hora libre e ningún profesor pasou pola porta, miña nai. Aquel Alí Uf. que Toda hora. acabamos facendo unha torre de mesas que casi chegaba ao techo. Teño unha foto Ai, diso, profe. Algo máis no teito que cando fixemos unha torre de mesas, eu subíme á torre de mesas e puxen unha goma na parte de arriba do teito e sigue aí. E olvidóuseme recollela. Teño que Podes que recollela. anotalo, podes anotalo para as seguintes xeracións. Claro. Vas, dentro de 50 anos. Sí, cría ratos. Eu, no meu caso, inda que non chegara a facer o vídeo, sí que cheguei a falar co meu avó e con miña avoa, fíxenlle as entrevistas e non cheguei a gravar porque non querían. Pero, según eles, sí que chegaba a ser un privilexio porque eles non querían chegar a traballar a idades moi pequenas, aos 9, 10 anos. E o que querían era estudiar. Meu avó sí que o conseguiu, miña avoa en cambio non. Miña avoa sí, tiña moitas ganas de estudiar, pero a escola como lle quedaba, creo que eran, que me dixera 15, 20 quilómetros da casa, non era capaz de ir andando, entón sí que tiña que quedar na casa a cuidar dos seus irmáns pequenos. Na túa época había a posibilidade de seguir estudando? Porque ti ata que anos estudaches? Hasta os 12 anos. Naquela época eu non recordo a nadie que seguira estudiando. Ah, había que ir a Villagarcía, o que quería estudiar máis. Seguiches estudiando? Que va, xa me gustaría. O que pasa que antes os pais non valoraban que as mulleres estudiáramos, con que fóramos modistas era suficiente. Que estudiaran os homes sí. Sí, a miña profesora, que era moi boa, chamábase doña Elena Núñez e portouse sempre moi ben comigo, máis cos outros, pero eu portábame ben tamén na escuela. Tanto foi que veu á casa xunto a meus pais e díxolle: esta nena estudia moito e vale pa estudiar. E díxolle meu pai: no, pero é a única muller que temos e fainos falta na casa porque ten que axudar na casa e non pode ir a estudiar. Tiñamos un libro que se chamaba Enciclopedia e tiña todo de naturales, matemáticas, todo no mismo libro. Daba a mesma profesora todas as materias? Sí, todo unha mesma profesora. Escribíamos en pizarra, cunha pizarra e un pizarrillo. Que diferenzas notades vos do xeito de ensinar no tempo dos vosos avós, dos vosos pais, con respecto a hoxe? Non estaba moi como moi apoiado o de estudar. Claro, non lle daban tanta importancia, se che daban ben, pois ben, se non, pois quedabas aí. Se non tiñas cartos tampouco podías ir, aunque quixeras ir. Sí, tamén era moi importante. Se ti servías, servías, se non, a facer outra cousa e a matate. Aquí en Cambados perdéronse intelixencias a mogollón, non sei de agora. Porque había moitísima xente que valía, pero que nunca poido estudiar, porque non había medios para estudiar. Así que ese instituto foi unha bendición do ceo que nos caeu nun momento dado, fai 50 anos, non? Pois fai 50 anos que temos esa sorte. moi distinto todo. Entón, pois, había solamente unha aula e un solo profesor para 25, 30 ou 40 rapaces, non memorio así, pero moitísimos. Primeiro grado, segundo grado, terceiro grado, etcétera, etcétera. Bos profesores. Sí, eran moi rigurosos, sí, en algunhas cousas sí. Outros eran máis, non eran tan serios, máis toleraban máis. Pero polo general eran moi serios. Prácticamente ela dicíalle aos maiores que nos deran clase aos pequenos, enseñábannos a ler. E logo mamá quitoume de aí desa escuela e mandoume pa do señor Felipe. O señor Felipe era un señor moi maior e coxeaba, claro, pero eu era un pouco rebelde, subíame polas mesas e el unha vez anduvo detrás de min, atrás de min con unha caña moi larga e como non me collía, íbame a coller, eu saltei por unha ventana. Xa non volvín a esa escuela. Despois fun á de doña Palmira. Doña Palmira ás chavalas máis grandes mandábaas con uns paños debaixo dos pés no recreo a limpiar as escaleiras porque tiña todo encerado. E eu dicíalle: mamá, esta profesora discrimínanos porque a nós mándanos po xardín e ás outras a limpiar as escaleiras e bailan e cantan. E eu tamén quero, eu non quero ir máis a esa escuela si non me mandan facer eso. Bueno, tampouco parei en esa escuela e fun pa de doña Manuela. Alí encantábame, porque ademais alí daban leite con mantequilla pola mañán e tomábamos queso con pan e, según eles, esto mandábano os americanos. Matemáticas, lengua, latín, era lengua e literatura, me parece. Pois era latín, matemáticas, física e química, ciencias. Religión, francés, Lengua, un pouco de historia de España, ese era o principal, o que nos enseñaba o profesor, o que podía facer. E as clases en que idioma eran? Tiñan que ser sempre en castelano. Castelán sempre, estaba prohibido falar en gallego. Pegaban, lo. Non pegaban, pero non sonaba ben falar en galego. Home, antes o galego estaba completamente prohibido e se falabas era na túa casa, cos teus amigos, etcétera. Agora implántase na escola e pois a mí me parece ben porque, home, aquí somos galegos todos e é importante saber o noso idioma, ter coñecemento. Que é unha cultura, ao fin e ao cabo. Sí. É unha ventaxe, non? Saber outra lingua máis, pois axúdanos tamén a saber outras linguas. E en que idioma facíades as clases? En galego? En galego. Galego e castellano, máis ben castellano. Máis castelán. Máis castelán, gallego pouco. En aquela época, cando andaba á escuela, era dictadura auténtica. E logo había que falar castellano á forza. Era bo que aínda nos deixaban falar no descanso, falar no recreo, falar en gallego, si non eu estaría sufrindo aínda ahora. O galego non existía pa nada. O gallego solamente falábamos nós cando queríamos falar castellano e metíamos o gallego polo medio, pero non había gallego na escuela. Como credes que influía ata ese momento esa separación de rapaces por un lado e rapazas polo outro? Pois limitábanos moito, porque se non podías facer unha asignatura que ti querías só polo teu xénero, pois entón non desenvolvías o teu potencial nesa asignatura. Ás rapazas enseñábanlle outras cousas que aos homes non se lles enseñaba, xa pois, o contaron antes que ás rapazas enseñábanse os labores e aos rapaces pois matemáticas, linguas, etcétera. Tamén limitaba un pouco as relacións, porque, é dicir, se un, é dicir, como que se un home está sempre relacionándose con homes, ou se unha muller está sempre relacionándose con mulleres, non creo, é dicir, que a edades tan tempranas, se sempre se relacionan con mesmo sexo, logo relacionándose con outro sexo, pois van a pillalo como que isto? Non entendo, ou cousas así. La escuela y la gente ya se marchaba, los niños estaban con niños todos y las niñas estábamos siempre con todas con niñas. No, yo con los niños casi no tuve nunca relación, aunque eran vecinos, pero como no vas a la escuela, no te encuentras, no te sales, no te... No, sí. E como viviste a transición? Pois quedé contenta que muriera Franco, porque era non era buena persona. Ese final do franquismo, pero que facía mella, eso chegaba a todas as capas da sociedade, por suposto a nós, os nosos pais eran diferentes hoxe en día. Hoxe en día compartimos cousas diferentes, os pais, os avós, os fillos, os netos. Pido que seas un pouco menos violento. Ya me va. A min tocoume facer estudios coa lei do 70, entendo que tiña certas cousas boas. Os nenos tiñamos unha separación diaria na que había cole pola mañán e cole pola tarde, comíamos cos nosos pais, entonces facíamos digamos que un traballo no que familia e escola estaban moi ben distribuídos. O único problema era eso, que había que ir pola mañán, volver a ir despois de comer, volver, e así. Hoxe en día, pois, os nenos están moito tempo na escola, para o meu pensar, e despois, cando rematan a súa xornada escolar, están moito tempo solos, porque os pais suelen traballar, os abuelos moitos xa non están na casa ou viven lonxe, e penso que este é un hándicap que está levando a un cambio social ás novas xeracións. Pois nós era unha clase, unha escola unitaria donde estábamos os pequenos por un lado e as pequenas por outro. Entonces tiñamos dous profesores, un profesor pa escola dos pequenos e unha profesora na escola das pequenas. Eu tiñamos a escola casi a un quilómetro de distancia, porque aquí desde o Muiño ao pueblo había casi un quilómetro, entonces normalmente íbamos andando, cando facía bo. Cando o tempo estaba malo, chovía, nevaba, levábamos meu pai na furgoneta, pero bueno, normalmente íbamos andando. Home, antes que era sempre andando, en plan... E ahora vas sempre no coche, non vas... A ver, habrá algunha A ver, hai xente que vai andando, pero ti pensa, chove moito, chamas a túa nai ou teu pai e veñen a recoger. Claro. Agora... A min dixéronme que eles sempre iban andando e que se che levaban en coche era, bueno, un privilexio, un privilexio moi grande que non tiña casi Se tronaba. Conde de Caldo. Nós isto é un privilexio porque pa formarnos pois podemos andar ou ir en coche, pero nos tempos pasados pois nosos avós pois iban andando porque se querían formar, pois eso. Pois ao instituto íbamos andando, non é como hoxe que hai autobús, que hai coche na casa pa que te leven. Meus pais non tiñan coche, non tiñan nada. Xuntábamonos catro ou cinco, ou tres, ou seis, da mesma parroquia e íbamos todos xuntos po instituto, e viñamos todos xuntos. A patas. A patas e con moita chuvia. E íamos en pandillas, os nenos do barrio, salíamos todos xuntos a aquela hora, e moitas veces incluso utilizábamos un paraguas para acobellarnos del entre catro e cinco críos. Agora hai autobús, pero antes non tiñamos autobús. Entonces, ao vivir en Tragove, pois a maioría das veces ía polo muiño da Seca. Eso sí, tiñamos que ter en conta que cando había mareas vivas, igual non pasábamos, porque non é a primeira vez de chegar casi alí ao Pombal e non poder cruzar porque non nos deixaba a marea. Ahora, si as mareas eran normales ou estaba a marea baixa, pois cruzábamos e íamos a ir xusto detrás da gasolinera da Cabana. E outras veces, si nos apetecía, pois íbamos pola carretera general, pero xa o paseiño era máis largo. Claro, na sociedade moderna, antes, claro que podías conocer a máis xente na calle porque saían máis á calle. O calle non era o noso concepto de calle moderno, que era calle, perdón, rúa. O noso concepto actual de rúa é un sitio de cemento onde é solo de paso. Non é para estar, é só de paso. Un concepto. Pero antes, claro, era a xente pasaba máis tempo fora, na rúa. Ou tamén nas actividades extraescolares foméntase as relacións. Xa, pero antes como que non había moitas Xa, antes actividades. Non, por eso, antes na rúa. Ah. Sí, facía actividades extracurriculares ao acabar á tarde a escuela, viña pa a casa, iba co meu pai pa a terra, ou iba a facer os recados de meus pais, ou algunha tarea na casa, eso todo eran extraescolares. Que non sei se sempre foi Santa Compaña a revista do instituto. Gustábame escribir, e vinme involucrado pois, entre varios profesores como Begoña González, a profesora de literatura, Lois Magariños, o profesor de filosofía. E bueno, había un pouco de todo, había xente que se dedicaba xa a escribir ou a gravados ou a dibuixar, xente xa dunha idade, e outros que, bueno, pues estábamos alumnos que estábamos que nos gustaba ese mundo. Mira, unha carpeta que era, pois eso, deses anos. Bueno, ten un montón de cousas dentro, pero bueno, pois pintábamos un montón de cousas. Bueno, inda ten eso, pois o que facíamos cando éramos xóvenes. Pero sí, recordo a miña carpeta decorada así da época. Sí, porque mochila era como se estaba na escola. Sí. Cando ibas pro instituto xa Eu penso que carpeta. Sí, que ibas ca carpeta e uns libros no brazo, non levabas mochilas. Mochila era de pequeno, era, sí. De As mochilas volveron ahora, pero sí. O sea, antiguamente antes no ibas con menos cousas, non ibas tan cargado como ahora. Sí. Hoxe estades con un ordenador portátil para cada alumno, tendes pizarras digitais, hai televisores polo centro, a verdade é que as cousas cambiaron moito. Agora temos unha tecnoloxía que antes non tiñan, e pois agora usamos os ordenadores, as pantallas digitais para dar as clases, que tamén marcan moito, porque se ti non sabes algo, rapidamente podes buscalo e dicir, ah, pois mira, pasaba esto e nós non o sabíamos. Claro, xa non fai falta, por exemplo... Pero tamén tes o profesor para preguntarlle. Tamén son... Pero imagínate que o profesor ten que buscar algo. Tamén son ordenadores un programa do 2015. Así que moi actualizado non creo que este. Bueno. Buah, con 2015 cun procesador do 93. Sí. A verdade é que temos máis recursos agora que antes. Bah, sí, tamén. Sí. Aínda que xa non se utilicen métodos tan severos, os profesores hai algúns que siguen abusando un pouco do poder para mandar calar, que non estés aí rígido, super aburrido, atendendo, porque se segues facendo iso vai chegar un momento en que a clase dáche igual. Claro, poder facer o traballo na clase, pero tamén poder falar, en plan, non estar todos en silencio absoluto, concentrado no teu traballo, que sempre se che vai a mente e dices, que aburrimento. Claro, é que non sei por que aos profes gústalle tanto o silencio absoluto, se é moi incómodo. Xa, é moi incómodo. Hablando de reis de Roma. Non era incómodo. Profesores que amen o seu traballo. Eso, que, o sea, que fagan ben. Sí, que saben que van a tratar con adolescentes. Que sepan utilizar os recursos, porque recursos hai moitos. Perdón, outra vez coa mesa. Pois que non se agobien, supoño que tendrán que estudiar, entón pois que non se agobien cos estudios, que iso, que traballen do que queiran, como se ganas moito ou pouco, que non se agobien, que a vida pasa moi rápido e que a aproveiten. Moi agradable e que é unha alegría poder estar. A min o instituto parece máis unha prisión, sinceramente. Agobio perpetuo. Ao final é un centro de socialización. É moi agradable estar cos amigos, o sea, é mellor disfrutar do momento no que compartes xuntos que centrarte nos malos momentos de cando estás estudando. Os mellores da miña vida.